Boiro conta cunha nova actividade física que o Concello porá en marcha durante este mes de setembro, da man da empresa Ecosport. Trátase do programa Boiro Actívate e estará dirixido en principio a persoas maiores ou xubiladas con algún tipo de disfunción física causada por enfermidades de longa duración ou tamén crónicas. Antes do inicio da actividade, a cada participante seralle realizada unha diagnose persoal e individualizada que determine o tipo de exercicio que mellor lle convén para a súa saúde. Este diagnóstico vaise levar a cabo con unha atención individualizada de cada participante no proxecto. Vaise facer unha anamnesis inicial, vendo o historial clínico de cada participante. Vamos a ver, facendo un pequeno estudio antropométrico e un pequeno estudio artromuscular, cales son as patoloxías e as dolencias de cada un. Dende o Concello incidiuse na importancia desta iniciativa de cara a procurar unha mellor calidade de vida dos seus veciños, principalmente das persoas de máis idade. Vamos a desenvolver un proxecto, evidentemente, para a terceira idade ou para todas aquelas persoas que estén en situación asimilable á terceira idade, ou ben persoas con certas discapacidades físicas ou certas minusvalías ou incapacidades. Ese é o tipo de población objetivo que vai dirixido. Co objetivo, evidentemente, de mellorar a saúde dos nosos veciños. É un compromiso máis desde servicios sociales que estamos facendo un esforzo importante en unha época de crisis onde hemos incrementado o presupuesto este ano un 14%. Todos os anos vamos incrementando os servicios. Cada ano, se podemos, facemos un servicio máis. Os interesados en formar parte da iniciativa poderán inscribirse ata o próximo luns 18 de setembro, chamando ao teléfono 981 97 22 43. O número de prazas dispoñibles é de 20.